Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información na radio na televisión municipal de Cerceda nesta xornada de mércores día 5 do mes de novembro, no que lles imos a falar, pois, por exemplo, do ciclo Mestre Mateo, que sigue podéndose disfrutar. Este fin de semana hai sábados de baile e tamén está a festa do San Martiño en Cerceda. O domingo hai un contacontos familiar, falaremos das subvencións para entidades deportivas e culturais e da festa do motor, que tamén será este mes. Tamén se celebra a segunda foliada de queixas neste mes de novembro e hoxe falaremos da presentación do fotolibro de Alberte Sánchez Regueiro. Falaremos da oficina do Rexistro Cabe do Concello de Cerceda e das axudas á natalidade. E por último, en canto tempo para mañán, a situación é semellante a de hoxe, aínda que será menos intensa a precipitación, que comenzará xa pola tarde-noite de novo. Comenzamos a crónica da xornada, lembrándolles que o Concello de Cerceda participa nun circuito de cinema en galego que está tendo lugar no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. En total foron 6 longometraxes, ou mellor dito, son 8 longometraxes, dos que aínda quedan 2 pendentes. Este venres que ven, pasado mañán, día 7 de novembro, ás 8 da tarde poden ver a película As Neves. E logo, por último, o venres 14 de novembro poden ver ás 8 da tarde a película, ou mellor dito, o documental Salvaxe, Salvaxe. Este ciclo Mestre Mateo está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual e nelas poden ver longometraxes finalistas dos premios do audiovisual galego Mestre Mateo. O obxectivo principal é achegar ao audiovisual galego ás vilas nas que non existe unha oferta de cinema comercial, dando acceso á cidadanía a unha programación cultural de calidade con produción galega. Está organizado tamén pola Diputación da Coruña e lembren, este venres que ven se pode ver de novo unha película do ciclo de cine Mestre Mateo en Cerceda e que vai a ser ás 8 da tarde. As Neves é a película que se vai a proxectar. Máis temas, falamos desas charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. Queda unha pendente, eran 3, queda unha pendente que vai a ser o vindeiro luns, día 10 de novembro, pola mañán, de 10 a 11 da mañán, no aula de informática de Cerceda, que está no centro cívico, ao lado do auditorio, e que, como decíamos, é unha serie de charlas, 3 en concreto, chamadas Activa a túa vida digital para persoas maiores. Queda pendente a do vindeiro luns para persoas maiores que queran mellorar as súas capacidades digitais no emprego do teléfono móvil, especialmente alertas en emerxencia ou contactos importantes, etc. Este luns día 10 será a seguinte. Para participar poden anotarse de xeito gratuito, pero teñen que anotarse presencialmente, si queren, ali mismo, en este caso, no centro cívico, polas mañáns, ali poden achegarse, ou senón, chamando os teléfonos 881 025 131 ou o teléfono móvil 644 529 990. Esta fin de semana hai unha nova edición de Sábados de Baile. Neste mes de novembro son 2 as sesións, a máis inmediata é este sábado, día 8, Sábados de Baile co dúo Caramelo, dende as 7 da tarde ata as 10 da noite no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Mocho, na primeira planta, estará o dúo Caramelo amenizando unha nova sesión de Sábados de Baile que terá outra o sábado 22 deste mes de novembro co dúo Matices. Eso será este mes de novembro. No mes que ven, no de decembro, hai outras 2 xornadas de Sábado de Baile. O día 9 e o sábado 20 de decembro. Falámoslles tamén da festa do San Martiño en Cerceda. Xa é este sábado que ven, día 8 de novembro, e a Comisión de Festas xa ten todo preparado para que a xente que xa se anotou para especialmente ese gran xantar popular pode achegarse e despois o resto para disfrutar da festa do San Martiño, que será este sábado 8 de novembro. Decirlle que a misa que estaba prevista que fora a unha ese próximo día, aplázase para o propio día do San Martiño. O día 11 a unha será a misa na honra ao San Martiño. E logo,
o día 8, este sábado, ás 2 da tarde, comeza con sesión vermú con disco móvil Impacto. Logo ás 3 da tarde e o xantar popular a precio de 30 euros. Están a tempo aínda algún rezagado si quixera anotarse. En este caso o menú a base de empanada, callos, churrasco, postres e bebidas con café, con gotas a fartar, segundo dinden de organización. E recordar que poden acadar os tickets con calquera membro da comisión de festas. Pola tarde haberá diferentes sorpresas e a partir das 9 da noite verbena con disco móvil Impacto. Haberá unha carpa climatizada para poder disfrutar de todos os actos. Mais temas. Este domingo que ven, hai un contacontos familiar. Dende o Concello de Cerceda, a través da Concellería de Cultura, organizan para este domingo, día 9, ás 12:30, no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita, un contacontos familiar de Jara Ortiz, chamado Lúa Triangular, nada imposible. Neste espectáculo musical baseado no libro Marta e a Píntega da escritora Eli Ríos, a nena Marta coñece a Píntega Oli e xuntas viaxan ao mundo dos contos e grazas a unha morea de aventuras transfórmano nun lugar mellor, máis diverso e máis xusto, onde as princesas dos contos poden ser felices ou crearen e visibilizar as súas propias historias. O público participará ademais de xeito activo e creativo a través das cancións coa voz e a percusión de Jara Ortiz, nunha mestura de música e teatro con humor, a literatura e a mulleira dende a perspectiva de xénero. Eso será este domingo, lembren, día 9 de novembro, ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Falámosles agora das subvencións para entidades deportivas e culturais. O Concello de Cerceda convocou as subvencións para entidades deportivas, culturais, deportistas e AMPAs para este ano 2025. O prazo vai a rematar o xoves día 13, o xoves da semana que ven, día 13 de novembro, e poden solicitalas por sede electrónica ou no rexistro. Poden solicitala por sede electrónica ou no rexistro. Atoparán todas as bases e información na propia páxina web do Concello. Se teñen algunha dúbida tamén poden dirixirse ao Concello de Cerceda, as oficinas xerais. Falamos da Festa do Motor. O sábado 15 deste mes de novembro terá lugar a terceira Festa do Motor de Cerceda. Todo vai a comenzar ás 10 da mañán coa exposición de coches de compra-venda, clásicos ou de competición. Logo, a 1 da tarde, será a sesión vermú co dúo Primeira Fila para dar paso a un gran xantar, que será ás 2:30 coa pulpeira Luís Guerra e será a fartar. Habrá empanada, pulpo, churrasco, bebida, postre, café e chupitos. O precio de 40 euros para os adultos, 18 euros para os máis xóvenes e os máis pequenos será gratuito. Ata o 13 de novembro teñen de plazo para retirar no Bar JB en R5 Store ou con Rubén e Gema, que son os organizadores. Pola tarde, ás 5:30, haberá concursos con premios para os coches máis antigos, para o máis baixo, para o máis ruidoso e para o que ven de máis lonxe. A partir das 11 da noite, verbena con varios DJs. Haberá carpa climatizada para poder disfrutar de todos estes actos. E haberá máis actividades neste mes. Será a segunda foliada de queixas. O venres 14 de novembro, se celebra a segunda foliada de queixas no campo da Festa da Velleira, en Queixas, organizada pola Comisión de Festas, segunda foliada de queixas a partir das 7 da tarde. Haberá castañas e pinchos de balde para todos, con viño quente e música tradicional. Estarán os larpeiros de Altamira, Sarillo de Ayazo, e de noso concello estarán Folque Ruada da Silva, os irmáns de Meirama, as pandereteiras de Encrobas, as pandereteiras de Xesteda e o grupo San Martiño de Cerceda. A partir das 10 da noite haberá foliada libre. Tamén haberá carpa para poder disfrutar de todos estes actos. Falamos agora da presentación do fotolibro de Alberto Sánchez Regueiro. O próximo venres 21 deste mes de novembro, Alberto Sánchez Regueiro presenta un fotolibro chamado Silencios. Silencios é un libro de 240 páxinas e 198 fotografías realizadas durante 20 anos e seleccionadas entre máis de 80.000. É un libro que fala do silencio como paz, en este caso é amor, como forza que construye a vida real para observar e tamén
para a calma. As fotografías acompañan o silencio. Texto e fotografía funcionan como un só corpo. Alberte quere que aqueles que o lean se miren e se poidan recoñecer. O libro se poderá mercar a partir do día 21, do día da presentación, na súa web persoal ou nas librerías independentes de Galicia. Hoxe estivemos aquí nos nosos estudios a visita de Alberte Sánchez e con el falamos, isto foi o que nos dixo. Un libro que non é o primeiro, deso tamén falamos despois, pero que supoño que con ilusión vas a presentar aquí a semana que ven, non? Sí, realmente non é o primeiro libro, efectivamente, pero si quizáis non, é o libro con máis ilusión e o traballo de fotografía que máis ilusión me fixo facer e me fixo e que creei. Vale, pois antes de falar do libro vamos a falar da presentación para que a xente sepa cando vai a ser. Será o venres da semana que ven, non? Si, o venres 21 ás 8:30 da tarde e, bueno, será unha presentación dun libro un pouco disparo, un pouco quitada da normalidade, porque, bueno, vai haber tamén algunhas cantareiras interpretando unha canción conceptual e vai haber tamén unha lectura do texto que acompaña este libro por parte de amigas e amigos que teño. Nesa presentación, ademais, tamén me decías antes de comenzar a entrevista que habrá unha exposición de algunha das fotos, non? Si, vai haber unha pequena escolma ali das fotos que acompañan o libro, mas despois realmente a exposición trasladarase á sala de exposicións de Xosé Neira Viles, que ten o Concello na biblioteca, pero aquel día sí, van estar ali unhas cuantas fotografías pois para que se poidan apreciar tamén un pouco máis en grande a parte no libro. Ademais de amigos e amigas, que máis te acompañará ali? Supoño que autoridades? Pois sí, algunhas autoridades xa me confirmaron a súa asistencia, algúns alcaldes da comarca e tamén a concelleiros e concelleiras do noso concello, e despois tamén amizades, familia extensa, familia propia, e tamén, pois, por xente coñecida e que ama a fotografía tamén. E presentará o acto, polo menos estará ali, un escritor cercedense de Rodís en concreto como Ramón Vilar, non? Sí, Ramón Vilar presentará a min como tal, e a verdade é que, bueno, Ramón Esmoncho, como realmente chamamos, pois, bueno, temos xa unha amizade de fai tempo, colaboramos en proxectos profesionais xuntos desde fai moitos anos e a verdade que temos un vínculo, bueno, pois bastante unido e entón, pois realmente que é mellor que el para presentarme nesta presentación do libro. Falamos antes, Televisores Estrábicos, un peixe no parque, tiveches tamén en colaboración con el aí, non? Sí, realmente neses dous libros, pois as fotografías son miñas. El pediume se lle podía botar unha man para as fotografías deses dous libros e aí están. Bueno, falamos de silencios. Cando te veu a cabeza escribir este fotolibro? Os silencios nace dunha necesidade de estar durante moitos anos, máis de 20 anos facendo fotografías e que ao final, pois, a maior parte da xente non as poida ver, non as poida disfrutar ou non as poida criticar, se xa ben ou mal. Entón, bueno, sentía a necesidade de, polo menos parte dese traballo que levo facendo desde fai moitos anos, de sacalo á luz pública. Entón xa fai 3, 4 anos, ou incluso, se podría decir 5, que empecé a darlle voltas. Pasa que ao comezo pois era unha cuestión un pouco ensoñadora, porque non tiña moi claro que tipo de fotografías, non tiña moi claro que tipo de libro. Entón, pouco a pouco, sí que lle fun dando forma e dende fai 3 anos, pois fun navegando, decanteime xustamente pola palabra silencios e por todo o que transmite esa palabra e por todo o que transmiten estas fotografías que acompañan ao libro, xustamente fun seleccionando entre máis de 80.000 fotografías que teño, que me levoume moito tempo a andar seleccionando todas esas fotos e despois desa selección, outra selección e outra selección e despois aínda compoñer o libro como tal, porque un fotolibro, bueno, pois cada foto que acompaña unha a outra pois ten que estar perfectamente pensada e estudiada para que realmente dé e xurde o efecto que ti queres crear con esa composición.
A xente ten que lelo, ten que miralo, pero vamos a anticipar que vai a topar aí, en que consiste, que sabemos que a palabra silencio engloba muitísimo en que pensar, pero que ten o libro? Falábamos antes de comezar a entrevista pois, de algúns temas. Sí, o libro realmente o que quere transmitir é certa calma, certo sosego, certos pensamentos. Realmente o que quero transmitir con este libro é que, bueno, que nos paremos a reflexionar un pouco. Que fai moita falta nos tempos. Sí, e a moita xente lle fai moita falta. E xa non digamos políticamente ou tal, senón tamén entre os nosos veciños, ás veces vemos esa falta, ou a nós mesmos, que temos que pararnos a reflexionar un pouco. E entón, pois o lector vai a topar estas fotografías, estas paradas, esta calma, este sosego, este reflexionar, e bueno, pues realmente eu creo que transmiten amor, porque tamén o transmiten, e de aí, de feito, primeiro, despois de facer a selección de fotos, despois de compoñer o libro, pois, bueno, despois de analizar esas fotos, decanteime que tiñan que ir acompañadas por un texto. Non é que o texto explica as fotografías, porque non as explica, pero é un texto que fala do amor en todos os seus conceptos, porque realmente as fotografías tamén falan dese amor. Amor en todos os conceptos. En todos os conceptos, amor fraternal, amor romántico tamén, amor entre veciños, amor entre amizades, e amor, pois, mesmo por unha persoa que non coñeces de nada ou que acabas de coñecer esa noite e ao final acabas bicándote con ela ou con ele ou con quen sexa. Bueno, pois eso terá que averigualo a propia xente que merque o libro, que se faga co libro, que ten que facer, dende cando xa este libro estará á venta, e como é o libro en concreto, físicamente incluso. O libro estará á venta o día da presentación, que é cando quero que se poña á venta, porque realmente, bueno, falouseme tamén que de facer a presentación na Coruña ou Santiago, tal e cual, pero non, eu dixen que quería facer en Cerceda, porque son da Cerceda, amo o meu povo tamén, e hai moitísimas fotografías que son neste concello e mesmo nesta comarca, e quería que fose aquí. E o libro realmente, eso, porase á venta por primeira vez ese día, e o libro realmente é un libro en tapa dura, son 240 páxinas e leva 193, creo que, fotografías e tal, en papel moi coidado, a edición moi coidada, e, bueno, esperemos que realmente lle goste a xente tanto o soporte físico como o material que leva dentro. Podese mercar en calquera librería? Teñen que solicitalo ou directamente con vostede? Directamente comigo, pero ainda que poñerei en varias librerías e tal, pero, bueno, xo anunciarei polas redes sociais ou tal, pero, bueno, calquera persoa, ao final, pode contactar comigo, que estou polas redes e por internet, e entón, pois, non hai ningún problema con eso. Bueno, pois nada máis, Alberto, ali estaremos ese día, non sei se queres decir algo máis. Bueno, pois simplemente decir que Silencio os invita a mirar con calma, con sosego e a reflexionar, sobre todo a nosa faceta que temos na nosa vida e tamén o que podemos chegar a ser en algún futuro. Ben, pois continuamos co informativo para falarlles das axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda convoca unhas axudas para o fomento da natalidade e asentamento poboacional no noso Concello, unhas axudas que son de pago único de 300 euros por subvención directa, que será outorgada a todos aqueles que as soliciten e que evidentemente tuveran un neno por nacemento, acollemento ou adopción ao longo do último ano, en concreto dende 1 de novembro de 2024 ata o 30 de outubro deste ano. Teñen de prazo para solicitalo ata o 30 deste mes de novembro. Poden facelo no rexistro do Concello, na planta baixa, de xeito presencial ou a través da sede electrónica. E a Oficina do Rexistro Clave do Concello de Cerceda está emitindo credenciais dende xa fai máis de un ano, credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención da identificación clave se realiza de xeito presencial
nunha oficina do Concello, evitando desplazamentos fora do mismo. Calquera persoa, calquera veciño que así o desexe pode obter de xeito presencial este certificado, esta identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais e relacionarse digitalmente coas diferentes administracións. É un sistema, insistimos, que permite esa identificación. Si queren, teñen que achegarse ao Concello e ali un empregado público pois lle fará o trámite de acadar o certificado clave. Por último, rematamos co tempo. Despois desta xornada que temos de chuvia e de vento, mañán xoves será un día marcado pola inestabilidade atmosférica con ventos de novo de compoñente oeste que co paso da fronte que estamos tendo nestas últimas horas pois volveremos a ter unha situación onde agardamos ceos con intervalos de nubes e chubascos que serán máis frecuentes pola mañá e na mitade sur e oeste de Galicia. As temperaturas mínimas continuarán sin cambios, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro moderado descenso. Os ventos soprarán de compoñente oeste fortes no litoral e moderados no interior. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo. Mañán voltamos. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís, en a redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.